Saludos, bienvenidos. Las modificaciones de crédito marcaron el último pleno del Concello antes del verano. El diario La Región publicaba hoy las fotografías en las que se aprecia el estado en el que quedó el coche del concelleiro de Urbanismo, Francisco Lorenzo, tras el accidente del pasado jueves. Y las autoridades sanitarias insisten en que debemos extremar precauciones, especialmente entre niños y mayores, ante la subida de las temperaturas. Comienza aquí nuestro informativo. El pleno extraordinario del Concello de Ourense, celebrado hoy, se desarrolló entre tensas discusiones en relación con las diferentes modificaciones presupuestarias pautadas en el orden del día, que se saldó con la aprobación de 5 de ellas y también el levantamiento de reparo de la última, sobre la retención para los complementos de la policía y bomberos. El primer punto del orden del día del pleno de esta mañana se basó en la rehabilitación de un edificio para acoger la oficina del PERI. Non podemos esquecer neste Concello, e así o denunciamos no anterior mandato, o desmantelamento do que era a oficina do PERI na Rúa Primavera, onde traballaban todas esas persoas e que foi unha inquina persoal do actual alcalde de Ourense pola falta de interese que tivo sempre e dinamitación das políticas de vivenda e de rehabilitación urbana neste Concello. Por iso agora, cando escoitamos o concelleiro de Urbanismo falar de mellorar as condicións de traballo desas persoas que agora son moitas menos e que se atopan hacinadas na Concellería de Urbanismo, a verdade é que nos resulta moi curioso. En el punto de la modificación de la cuenta 413, Luis Seara señaló al Partido Popular. Miren, estas máis de 2.000 facturas atopamos de todo, claro que sí. Hai facturas reparadas por intervención, hai facturas para as que non hai crédito, hai facturas pendentes de fiscalizar, hai facturas sen formalizar porque non hai ningún técnico que as asine. E quero dirixirme ao Partido Popular. Vostedes, sí, porque vostedes van a avalar novamente un xeito de proceder absolutamente anómalo, polo cal o alcalde fai o que quere, contrata con quen lle dá a gaña, sen que medie ningún tipo de procedimento e gasta o diñeiro como lle peta. La tensión entre Ana Méndez y Luis Seara fue en aumento. La concelleira hizo alusión a una supuesta amenaza a un vecino de Aponte por parte del nacionalista y este respondía. Esto que acabas de decir é extremadamente grave porque me está acusando a min de algo do que eu non teño absolutamente nada. E, por certo, en ese xuízo do que se me acusaba a min de amenazar a unha persoa, fun absolto. De acordo? Entón, pídolle que retire o que acaba de decir e que me pida disculpas públicamente polo que acaba de decir. Eu pídolle que retire todas as cousas que me leva dicindo nestes plenos e que lle dixo o Partido Popular de sentencias tamén é que nos pida perdón. Minutos después, Méndez acusaba a Seara de haberla amenazado a ella y el pleno tuvo que ser interrumpido. Si dixen algún comentario que podía ser malinterpretado, evidentemente non teño ningún problema e fálolle a vostede porque non lle vou falar a alguén que se comporta como se comportou que ten ao lado. Vale, se algunha cousa dixen que en algún momento poido sentar mal, en ningún caso era para que se me fixera o que se me acaba de facer, porque eu sempre tratei a todo mundo con respeto. En cuanto al debate sobre la retención para los complementos de policías y bomberos, la socialista María Fernández habló de un expediente que no existe y que no dispone de habilitación de crédito. Se o interventor municipal di que non hai crédito orzamentario, que este non é o xeito e que non se van a poder habilitar os pluses así, non se pode facer así. Isto non é un expediente administrativo. No expediente administrativo había un informe da viceinterventora indicándolles o que tiñan que facer. Se non traen a este pleno unha modificación de crédito para suplementar o capítulo 1 e algún día non solucionan o tema da inclusión dos pluses nos complementos específico, porque de verdad o que non estamos a pagar neste Concello é ter servizos de emerxencia pola noite, as fines de semana e os festivos. Non son cartos que cobren a maiores. Hai un erro xa de base nas súas nóminas que hai máis de 10 anos que non se solventa.
E son persoas que teñen que reclamar xudicialmente cartos que son seus. E estamos aquí a discutir quen ten a culpa en lugar de sentarse a ver como se pode solucionar. El diario La Región publica hoy las fotografías en las que se aprecia el estado en el que quedó el coche del concejero de Urbanismo, Francisco Lorenzo, después del accidente del pasado jueves. El pasado jueves 18 de julio, en torno a las 9:15 de la tarde, un BMW Serie 1 gris se estrellaba contra las vallas de seguridad del Instituto Blanco Amor, llevándose por delante parte de la barrera protectora y dándose después a la fuga, arrastrando en su ida parte del mobiliario urbano. Un testigo del accidente anotó la matrícula y se la facilitó a los agentes de policía que acudieron al lugar del siniestro, lo que les permitió localizar el coche y determinar que estaba a nombre de Francisco Lorenzo, concelleiro de Democracia Ourensana en Ourense y responsable de urbanismo. Así quedó el coche tras el golpe, según las imágenes obtenidas en exclusiva por La Región. Además de partes dañadas, el conductor se llevó debajo un trozo de la valla metálica que aún permanecía enganchado a los bajos del BMW cuando se pudo fotografiar el vehículo en la calle José Antonio Moretón Alonso, aproximadamente a medio kilómetro del lugar del accidente, aparcado delante de un garaje con línea amarilla pintada tras recorrer parte de la calle Vicente Risco. A Xunta lembra as principais recomendacións ante as altas temperaturas previstas para estes días. As autoridades sanitarias insisten en que debemos extremar precaucións, especialmente entre nenos e maiores. Durante as vagas de calor, nenos e nenas nos primeiros 5 anos de vida, persoas de idades avanzadas e persoas con enfermidades crónicas, especialmente de corazón, circulatorias, respiratorias, renais e mentais, precisan de especial atención. Hai que estar moi pendentes deles, teñen que estar ben hidratados, teñen que evitar expoñerse ao sol as horas onde a radiación é máxima e o calor é máximo, e sobre todo, utilizar cremas de protección para evitar esas quemaduras, esas patoloxías que acaban vindo da pel, que acaban vindo co tempo, e ter moito cuidado tamén con accidentes que son típicos do verán, aumentase o andar en bicicleta, aumentan os traumatismos, aumentan as lesións provocadas por accidentes ou por despistes nas zonas de baño, non? Piscinas, ríos, hai que ter moito cuidado para, todos os anos temos xente que por desgracia ten accidentes graves ou mortais por tema da inmersión nas augas. Todo isto sempre estamos os médicos insistíndolle á poboación que teñan o máximo cuidado, non? E que extremen as súas precaucións. Ante a perda de sales minerais do organismo coa sudación, é preciso beber abundante auga fresca, zumes naturais de froita ou bebidas deportivas que conteñan minerais. Evitar bebidas quentes e bebidas alcohólicas. Facer comidas lixeiras, con sal e a base de verduras frescas e froitas. Na exposición directa ao sol, hai que evitar os esforzos físicos innecesarios e procurar lugares á sombra, frescos e aireados. Utilizar sempre protección solar por riba dos 20. En casa hai que tomar tamén precaucións, baixando persianas e abrindo a fiestra solamente a primeira hora da mañá ou pola noite cando refresque. E hoxe en Coles, unha actividade promovida pola área sanitaria que tamén ten moito que ver co lecer. O persoal sanitario do Centro de Saúde de Coles organizaba hoxe unha xornada de convivencia e lecer pensada para os usuarios máis maiores. Hoxe estamos en Coles, imos facer unha actividade comunitaria, aproveitando que fai moi bo día porque estamos no verán, e imos facer uns xogos populares para recordar aqueles xogos típicos da infancia dos nosos maiores. Hoxe estamos reunidos, tanto enfermeiros e nutricionistas do noso servizo. A nutricionista vai aproveitar para dar consellos nutricionais mentres estamos facendo os xogos, e o personal de enfermería pois tamén xoga con eles o xogo da chave, temos os bolos, os aros, petanca, e tamén imos aproveitar para dar unha serie de consellos, evitar as horas centrais do sol, recomendamos o uso de sombreiro, que se hidraten antes, durante e despois da actividade,
recomendamos esta actividade física porque non só é aeróbica, senón tamén potenciamos equilibrio e forza, que é moi importante para que os nosos maiores non se caigan, para a prevención de caídas. Así que hoxe a cita no centro de saúde era ao aire libre e en lugar de consulta ou analítica tocaba lembrar xogos tradicionais, pero tamén aprender. Xa que agora que estamos no verao e hai temperaturas un pouquiño altas, potenciar un pouco a alimentación fresca, sobre todo con alimentos, tanto froitas como verduras de temporada, porque van a estar máis exentos de conservantes e aditivos, e sobre todo tamén se son da zona. Esta é unha zona que ten moitas huertas, poden ter os seus alimentos sen ter que acudir tanto ao supermercado, e sobre todo potenciar a hidratación, xa que con temperaturas altas temos máis tendencia a ter retención de líquidos e iso eles o van a notar máis a nivel de pesadez nas pernas e moita incomodidade, sobre todo tamén para facer este tipo de actividades. En días como a hoxe non está de máis lembrar certas recomendacións. Recoméndase beber entre 1,5 litro e 2 litros de auga ao día. Poden ser tanto auga como infusións. Infusións sempre vai depender se hai algunha patoloxía ou non, por iso tamén é recomendable saber que tipo de patoloxías poden ter. Despois, intentar evitar os refrescos, porque a maiores nunca quitan a sede de todo e levan moitos azúcares e aditivos. Bebidas alcohólicas tamén son calorías vacías, entón sempre entre auga, infusións, batidos de fruta, pero botando a fruta enteira, non facendo zumos, porque co zumo que facemos é separar o que é o azúcar da fruta e as vitaminas, a fibra, queda todo no exprimidor, entón recoméndanse os que se chaman smoothies, que son os batidos ca fruta enteira. Ourense sufría esta mañana en Oposío su tercer apagón en los últimos días. Después de una semana con varias incidencias, negocios y vecinos del entorno de Oposío se levantaban hoy sin electricidad. Es el caso de algunos locales como bares o peluquerías que han tenido que continuar con sus servicios aprovechando la luz natural en calles como la Rúa Benchosei o Rúa Coruña. Algunos se han visto obligados a parar su actividad hasta que se solucionó el problema. Se trata del tercer apagón en los últimos días, desde que el martes pasado algunas zonas de la ciudad se quedasen sin luz. La empresa Naturgy informó de un corte puntual en los transformadores que afectó también a la zona de las calles Padre Feijóo y Julio Prieto. El primer ABLO llegaba ayer a la estación intermodal con casi 3 horas de retraso. Los trenes ABLO, el servicio low cost de Renfe, llegan a Ourense para ofrecer 2 nuevos horarios a la conexión con la meseta, aumentando las plazas hasta un total de 581 viajeros por trayecto. Ayer lunes, estos trenes hacían su primer viaje a tierras gallegas. En otras comunidades llevan meses operando. Al igual que ocurría con los trenes Abril en el mes de mayo, que fueron inaugurados con graves problemas, los ABLO sufrieron un importante retraso en su viaje inaugural. Con una llegada estimada en un primer momento para las 8 menos 10 de la tarde, los trenes no llegaron a Ourense hasta cerca de las 11 de la noche, con un retraso de aproximadamente 3 horas. Renfe no hacía público ningún anuncio, mientras que las redes se llenaban de vídeos de usuarios en la estación de Chamartín abarrotada, esperando para subir a su tren. El ABLO con dirección a Ourense no fue el único que sufrió problemas. Un proyecto europeo impulsa la navegación en el Miño y en Limia. RedShift pretende crear itinerarios náutico-culturales en estos 2 ríos. El proyecto europeo RedShift nace con el fin de crear itinerarios náutico-culturales en 5 ríos, el Miño, el Limia, el Duero, el Tajo y el Guadiana, del espacio transfronterizo conformado por España y Portugal. Los 8 socios de este programa Interreg, 4 españoles y otros tanto portugueses, se han reunido para el lanzamiento de la iniciativa, liderada por el Clúster Marítimo Marino de Andalucía.
La Asociación Galega de Actividades Náuticas será la entidad que represente a Galicia en esta nueva red, que pretende ser el canal a través del cual se pongan en valor los itinerarios navegables de los ríos transfronterizos como destinos turísticos sostenibles. El proyecto se estructura en diferentes actividades que abarcan desde la planificación estratégica hasta la formación, la certificación, la coordinación y la comunicación. En cuanto a planificación estratégica, se realizarán estudios para evaluar la viabilidad económica de los destinos náutico-culturales, así como la planificación de su promoción y valorización, especialmente en cuanto a accesibilidad y sostenibilidad. Los participantes intentarán solventar retos como la escasa promoción del turismo fluvial, la falta de infraestructuras y servicios adecuados para este tipo de oferta vacacional, la accesibilidad y la conectividad y, por último, la gestión sostenible de los recursos hídricos. A Xunta Reitora do Consorcio da UNED aproba o Plan de Xestión Anual de Calidade e a Planificación Académica do curso 24-25. O vicepresidente segundo da Deputación de Ourense, César Fernández, participou no Pazo Provincial na Xunta Reitora do Consorcio da UNED, na que se clausuraron xestións correspondentes ao ano académico que agora finaliza e aprobáronse iniciativas para o vindeiro curso. Na sesión deuse luz verde o Plan de Xestión Anual de Calidade para o vindeiro curso 2024-2025, así como a súa planificación académica. Tamén se aprobaron pola mesa as contas anuais e o orzamento. O centro universitario contará cun orzamento próximo ao 1.000.000 de euros que lle vai permitir desenvolver a súa actividade académica e cultural durante o vindeiro exercicio. Nese sentido, o director da UNED Ourense, Jesús Manuel García, agradeceu ás institucións tanto o compromiso como a súa implicación coa UNED. En Pereiro ultiman os detalles para a súa festa etnográfica. O domingo 4 de agosto, o pobo de Loñoa volverá a viaxar ao pasado para homenaxear as súas xentes e a súa historia. A festa etnográfica de Pereiro chega á súa quinta edición. En Pereiro non olvidamos de onde vimos e por eso, entre outras cuestións, facemos esta festa. Facemos esta festa para recordar o que éramos hai unhas decenas de anos, tampouco moitos. Facemos esta festa para recordar, efectivamente, as dificultades que pasamos e como este pobo loitou para que hoxe sea un sitio que atrae xente cando aquí emigrou xente e un pobo, en definitiva, orgulloso da súa historia e orgulloso dos seus antepasados que fixeron que hoxe tiñamos unha posición de privilegio. O programa inclúe diferentes actividades e obradoiros para todos os públicos, porque do que se trata é precisamente de que sexan veciños e veciñas, pero tamén visitantes, os e as que se convirtan nos protagonistas. Nos esta festa queremos que sea popular, non queremos facer grandes actuacións, nin invitar a moitísima xente, que, por suposto, aquí está todo o mundo invitado, todo o mundo se acolle, pero o que queremos é facer unha festa realmente do pobo, unha festa do pobo da contorna e unha festa auténticamente orixinal. Por eso, huimos das grandes actuacións, huimos dos grandes persoeiros e facémola dunha maneira, modesta, pero porque queremos que sexa o mellor reflexo do que foi o noso pobo. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos mañana con más noticias de Ourense.